grupo de teatro e de recreacións históricas que levamos unhos aniños que vimos a traballar coa xente de Pazos, porque, bueno, é moi agradable traballar aquí, están recuperando esta conmemoración, esta festa da invasión napoleónica xa con Cacho Muña, que despois rebotaron xa acabou en Vigo, onde ao final foi a famosa batalla no mes de marzo en Vigo, en 1809, e xa lle digo, estamos aquí colaborando coa xente de aquí de Pazos porque sentímonos moi a gusto e que facemos este traballo habitualmente durante os anos, tanto chámese a Ribade de Bayona, a Batalla de Rande e outras conmemoracións que hai históricas pola Galiza inteira pa diante. O meu nome son o frade Xurxo Lamas e veño a facer un pouco a visita guiada a todos os labregos e labregas que visitan Pazos de Arenteiro e tamén a aqueles todos afrancesados que veñen a disfrutar dun día de festa pois na localidade de Pazos de Arenteiro. A experiencia aquí empecé de pelingri, ganando un pesiño, a construcción non daba, entón metín-me aquí para ganar un pesiño máis, pero agora xa deixei outros novos aí porque era un chollo moi expuesto, tocaban moito, entonces tratei agora de deixalo, vir ver como fan, veño montar o dormitorio, axudarlle, preparo todo, pero eu, como quen dixo, vileime dese chollo porque era un chollo moi peligroso, era un chollo para mí moi peligroso. Fiscal Schulz, comando la tropa en el último combate aquí en el río y al final me bato en duelo con Cachamuiña, con ese indeseable, con ese rebelde que no acata el mandato del rey, de Napoleón Bonaparte. Yo creo que hoy voy a dar buena cuenta de él. O sargento Dubois, e como todos os anos, pois, o meu papel é levar as miñas tropas por o mellor que poidan e subsistir durante dous días aquí en Pazos, comendo, bebendo e o que surja. E ao final xa sabemos o que nos toca, temos que morrer ou quedar prisioneros, pero bueno, a miña misión é que o pasen ben, Cando os baixados baixar, non pararemos, a por eles! Niños, eles son máis que nós, pero nós temos un pobo que defender. ¡Mortos franceses! ¡Morte!